Sobre as 8 da tarde de hoxe tiña lugar este accidente no que falecía unha persoa. Foi en Taboada na saída do casco urbán cara a Ramil. Un veciño de San Esteban dirixíase nesa dirección nun todoterreo cun remolque con cadelos despois dunha xornada de caza. Pola estrada ía un tractor cargado de madeira para un serradoiro que hai a escasos metros e chocou por detrás con el. Segundo persoas que chegaron ao lugar do accidente, o condutor aparentemente estaba ben, incluso falaron con el, e que lles dixo que non vira o tractor. Pero pronto se puxo mal e acabou falecendo, polo que se supón que puido desnucarse co impacto. O 112 foi alertado e desprazou ao lugar do sinistro tanto unha unidade de tráfico como unha ambulancia do 061, pero só puido certificar a morte do ocupante do todoterreo. Pero non foi o único hoxe, xa que pola mañá, arredor das 10 da mañá, os servizos do 112 recibían un aviso sobre este sinistro. Tiña lugar na parroquia de Esperante, tamén no concello de Taboada. Unha veciña de mediana idade desta parroquia bateu de fronte por causas descoñecidas contra o Fiat branco conducido por un veciño de avanzada idade natural de San Martiño de Mato. Segundo fontes presenciais, o señor queixábase dunha dor no tórax e ata o lugar desprazouse unha unidade do 061 que o trasladou para recibir a atención. Tamén se desprazou unha unidade de tráfico para levantar atestado do acontecido.